Partido todo o que disputaron o Montañeiros e o Lugo no que calquera puido gañar e acabaron empatando. Un penalti por mans de Raúl Lozano no minuto 23 abriulle os lucenses a posibilidade de adiantarse, pero Cristóbal enviou a pelota fora. O Lugo tomou vantaxe 2 minutos antes do descanso ao aproveitar Azcorra unha indecisión na defensa do Montañeiros. Nese momento os de Setién tiñan o encontro perfectamente encarrilado. Tras a reanudación, o Montañeiros saiu decidido polo empate. O outro penalti, esta vez por mans de Pablo Ruiz, deulle aos coruñeses a oportunidade de igualar o encontro. Iago Iglesias encárgase de transformalo no 1-1. A expulsión de Raúl Lozano por dobre cartón amarelo logo desta falta a Azcorra poñía o encontro de cara para o Lugo, que, sen embargo, viu como o Montañeiros se poñía por diante no marcador. Foi nunha gran acción individual de Herbert na que deixa clavado a Pablo Ruiz. O defensa abandonou o campo cunha contractura. Malia ter superioridade numérica e o encontro controlado, o Lugo estaba a perder. Non xogamos como normalmente estamos acostumbrados a facelo, dándolle moita máis pausa ao partido, buscando situacións de superioridade, bueno, con moita máis calma, non? Hubo un momento do partido que quizás quixémolo ganar moi pronto, demasiado rápido. Ao final, eles gañan un punto, perdemos nos dous. 5 minutos despois, unha gran xogada de estrategia do Lugo devolveu a igualdade ao resultado. O centro final de Manu aproveita o Azcorra para sumar o seu sexto tanto na Liga, o quinto nos 3 últimos partidos. Malia todo, o dianteiro vasco non está contento. Non me encuentro del todo bien, creo que tengo que mejorar bastante todavía. Nos últimos minutos calquera puido levarse a vitoria. Rivera dispuxo dunha clara ocasión nun disparo rexeitado por Escalona. E de inmediato, Iago González fixo o propio con Taranilla. Ao final, empate que deixou contentos a todos. O Montañeiros sacamos un empate que eu creo que despois de todo o que pasou pois é positivo para nós. Estoy muy contento con la actitud, hemos jugado mucho tiempo con un hombre menos contra un gran equipo. E tamén o Lugo. Si nos vale para aprender, para el futuro, cómo hay que jugar estos partidos, pues serán 2 puntos perdidos pero bien invertidos. O certo é que en partidos así ninguén perde.